O grupo Por Chantada reclamou no pleno de xaneiro algunhas cuestións organizativas relativas á nova configuración da Xunta de Goberno local a raíz da entrada da dimisión de Cándida Carnero e da entrada da nova concelleira Salud Sotelo. Rogos e preguntas, levamos varias cuestións, unha delas relacionada, por exemplo, coa remuda na Xunta de Goberno local, porque sabemos que demitiu unha concelleira, entón agora foi nomeada o seu sustituto, neste caso Juan Alberto, e preguntamos no pleno por que pasou o número 7 a pasar a integrarse na Xunta de Goberno local e non o número 6, cando o número 6 está cunha dedicación parcial do Concello, por lo tanto sería unha maneira de aforrar dietas dese organismo, e xa que temos un plan de axuste e estamos pedindo aos cidadáns, por exemplo, vía o imposto sobre os bens inmóveis, que o IBI, que sabemos que nos últimos anos tivo unha subida por volta de 600.000 euros anuais, que eso sale dos nosos petos, entón, se por unha parte a cidadanía lle estamos pedindo unha serie de sacrificios, tamén deberíamos intentar dar exemplo desde as institucións. Por outra banda, interesáronse pola aprobación e entrada en vigor dunha ordenanza que regule a colocación das terrazas dos establecementos de hostalería no municipio. É un tema que nos preocupa. Estamos, por un lado, dicindo que queremos o fomento do turismo, un turismo de calidade, etc., pero por outro temos unha anarquía completa no tema de terrazas, de que sean mínimo homoxéneas, de que non teñan elementos que rompan visualmente e que entren dentro do que agora moitas veces se chaman o feísmo ou elementos que rompen nese sentido. Tampouco se está traballando este tema, e máis, o que está proliferando é incluso actuacións que do noso punto de vista, no mínimo, son dun gusto cuestionable e creo que non axudan a dar unha imaxe en conxunto da vila que sexa atractiva nese sentido para o turismo.